Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina, Galicia. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o rego mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete.
Non a violencia física nin psicolóxica. Non a violencia económica nin a sexual. Non os abusos sexuais. Non o acoso sexual. Non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente. Non o maltrato. Non o maltratador. Non o machismo. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Sen ningún xénero de dúbida.
Non a violencia física nin psicolóxica. Non a violencia económica nin a sexual. Non os abusos sexuais. Non o acoso sexual. Non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente. Non o maltrato. Non o maltratador. Non o machismo. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Sen ningún xénero de dúbida. Non.
entrega de trofeos e medallas, comenzamos por un agasallo de recordo para os árbitros que pitaron as fases finais. Entregan Julio Bernárdez, presidente da Federación, Alfonso San Martín, presidente do EDM Estradense, e Ismael Pena, concejal de Deportes da Estrada. Subcampeón galego de segunda división femenina, Pontumio. O trofeo Alfonso San Martín, presidente do club EDM Estradense. Subcampeón Premini masculino, Costa Ártabra. Entrega o trofeo Ismael Pena, concejal de Deportes do Concello da Estrada. Subcampeón de Primera División Mini Femenino, Brión.
entrega o trofeo Julio Bernardes, presidente da Federación Galega de Baloncesto. Primeiro clasificado de segunda división mini femenina, campeonas galegas. Blanco Amor. Entrega o trofeo José López, alcalde do Concello da Estrada. Primeiro clasificado Premini masculino, campeón galego Bebol. Entrega o trofeo o primeiro clasificado Julio Bernardes, presidente da Federación Galega de Baloncesto. Primeiro clasificado da primeira división mini femenina, campeonas galegas Celta. Entrega o trofeo José López, alcalde do Concello da Estrada. Moitas gracias a todos. Vémonos nas seguintes finais.